Bueno, boas tardes. Fai 40 anos que publiquei o primeiro traballo sobre o frío en Galicia, o que me supuxo que alguén me considerase un herexe, o que sei que dicía que era unha herexía. Bueno, xa está perfectamente demostrado e moito máis a enorme importancia que tiveron os procesos fríos en Galicia durante o Cuaternario. Non? Esta primeira imaxe que temos aquí é unha imaxe da zona de Finse, en Noruega, na área de Bergen. Poño aquí porque a razón de estar eu no seu momento nesta zona de Finse foi por achegarme a unha zona que litolóxicamente, topográficamente, era semellante a certas zonas glaciadas en Galicia, especialmente a zona de Manzaneda e a zona de Trevinca. Non? Se nos quitamos o xeo, o que teríamos sería isto. Esta é unha paisaxe marcada polo xeo, é o val do río Bibei, sin duda un dos grandes vales glaciares existentes na Península Ibérica, 30 km de longitud recoñecidos, máis de 500 metros de espesor, e todo un sistema morrénico que veremos despois realmente espectacular. Ben, temos que dicir unha primeira cousa para comenzar. Cando falamos de procesos fríos, temos que diferenciar entre procesos glaciares e procesos crionivais, o que tamén a veces se chaman procesos periglaciares. Os procesos glaciares son aqueles que están vencellados a volumen de xeo que fluyen seguindo unha serie de direccións, e os procesos crionivais son aqueles que están relacionados ben co permafrost, cos solos xeados, ben coa neve. Son procesos de xeo que van a marcar e van dar lugares a paisaxes como este. Por exemplo, este é un glaciar rochoso, estes son polígonos de solos poligonais, aquí temos derrubios que tienen estratificados e aquí temos cuñas de xeo. Entón, temos que partir destas dúas cousas, de que temos procesos glaciares e procesos periglaciares. Isto sería a extensión máxima dos glaciares na última glaciación. Tamén, a escala que está feito o mapa, non se poden ver os glaciares que tamén existían na Península Ibérica, tanto en Pirineos como na Cantábrica, como en Galicia, como en Portugal, pero había unha parte importante do continente europeo, o continente americano, que estaba coberto de xeo. Unha das cousas que me pareceu fundamental cando eu chego á universidade no ano 91, eu era catedrático de instituto, e cando chego, pese a que xa levaba investigando algúns anos nos temas de xeomorfoloxía, fundamentalmente de procesos fríos, a primeira cousa que quero é afondar na formación, que desde medias era máis complicado para min ter, e iso me leva un primeiro momento a Canadá, a traballar cos colegas da Universidade de Guelph, cerca de Toronto, e desde aquel momento, en donde traballo, sobre todo sedimentoloxía, ao longo destos 30 e pico anos, a partir destes últimos 30 anos, me fun achegando dentro do campo dos procesos fríos a todos estes lugares que temos aquí. Lugares que van desde prácticamente polo norte, en Svalbard, ou en Islandia, ou en Noruega, en Alaska, en British Columbia, hasta o sur, hasta a Antártida, pasando por Himalaya, Nova Zelanda e demais. O obxectivo fundamental non era facer turismo, que tamén o fixen, como é lógico e natural, senón chegar a comprender como se producían, como se xeraban os depósitos e as formas de origen frío, para poder entender moito mellor o que eu tiña en Galicia. Eu xa vislumbrara cosas en Galicia, pero a veces notaba en falta unha fundamentación, digamos, científica máis profunda. Ben, isto tamén sería a Antártida tal como está agora e o Polo Norte como está agora. Cales son as zonas onde nos podemos topar nos procesos fríos? Toda a costa, incluída a comarca onde estamos de Barbanza, toda a costa, a Serra do Xistral, todas as serras orientais, sudorientais, ali onde había unha certa pendiente, os procesos de origen frío foron fundamentais. Hai que dicir que hai unha primeira fase de modelado das formas en Galicia vencellado aos ríos,
que é sobre todo finiterciario a partir de toda a dinámica tectónica que se produce nunha etapa posalpina de encaixamento da rede fluvial. Ese é o gran, digamos, o momento en que se construyen moitas das formas que temos en Galicia. E o segundo momento fundamental máis recente é durante o Pleistoceno recente, digamos, desde unha etapa posterior ao Emiense, fai uns 120.000 anos, digamos 70, 80.000 anos, hasta fai uns 11.000 anos. Ao longo deste período de tempo, moitas das sabas das serras galegas e tamén da costa foron modificadas, transformadas por a acción do frío. Como estou nunha reunión, sobre todo con arqueólogos, quixera dar algúns apuntes de como nós podemos identificar as evidencias de formas glaciares e periglaciares a partir de algunhas zonas visitadas. Nos dicimos que, cando se traballa en xeomorfoloxía, por unha banda, o que analizamos son formas, e, por outra, formacións superficiais. Formas de erosión e de acumulación, mega, meso e microformas, e dentro do que son as formacións superficiais, os sedimentos, analizamos as facies, cada un dos niveis que marcan unha diferencia dentro dun perfil, a secuencia de posicional, a arquitectura, como está construída, para poder entender o medio sedimentario. Cando non nos pomos en relación formas e sedimentos, cartografiamos se podemos, e a veces podemos, ou monitoreamos en algúns casos, podemos chegar pois, a unha cartografía de detalle que, se temos cartos e medios, con datacións, podemos saber cando foi. Podemos saber que cada cousa, que pasou en cada momento, e se sabemos cal é o momento, se temos dinheiro para datar, podemos datar. Ben, imaginémonos, por exemplo, nos chegamos ao lago Viedma, e o que vamos ver é un val que está en este momento xa xeo de agua, non de xeo, pero que no pasado o xeo chegou hasta este sector. Ahora solamente queda este de aquí que é o famoso Perito Moreno, que, por certo, eu cheguei aquí moi pouco despois de que rompera, que rompe cada certo tempo. Ben, no Himalaya, por exemplo, no Himalaya nos topamos con todo un sistema de grandes glaciares que están tamén en franco retroceso e que nos permiten entender como, por unha banda, o glaciar vai modelando, por outra, se van formando distintos tipos de sedimentos. Fixémonos, os sedimentos que está cubrindo o glaciar de Combú, este é o lugar a 5.000 metros onde se soe dormir antes de seguir camiñando. No meu caso, no noso caso, chegamos a uns 6.500 metros aproximadamente, por riba do campamento base do Everest. O que temos aquí son sedimentos que están en riba do xeo. Lóxicamente, cando se funde a capa de xeo, imos ter sedimentos supraglaciares, que non apenas van a estar rodados, que non están desgastados, que nos indican que foron transportados con unha cinta transportadora. Podemos ver aquí, neste sector. En cambio, na fronte dos glaciares, imos toparnos como renas frontolaterais ou frontais, en donde xa van ser moi distintas. Vamos ter materiais que son transportados con un bulldozer, imos ter materiais que están redondeados, imos ter toda unha serie de un conxunto de sedimentos que nos están indicando que foron arrastrados ao mesmo tempo que había unha serie de procesos de arrastre polo xeo, de fusión de auga, porque por riba do xeo circula sempre auga, por debaixo tamén, etc. De tal xeito que cando se retira o xeo, o que vamos topar son bloques erráticos, sedimentos supraglaciares, intraglaciares, morrenas laterales, morrenas frontales, etc. Ben, isto, ou semellante a isto, tuve unha ocasión de traballalo durante unha temporada nos Alpes do sur de Nova Zelanda, un lugar realmente extraordinario, en donde, tanto en avioneta como traballando a pé dos glaciares, tanto o Joseph Frank Joseph como o Fox, esquerda e dereita, podemos ver o glaciar Tasman, que é este que está en este sector, os grandes lagos proglaciares. Podemos estudiar, pode estudiar con detalle como son os sedimentos que están pegadiños en mismo ao xeo ou que están máis aloxados. Este, por exemplo, é un ketle, que se chama, este é un núcleo de xeo que quedou aí dentro da morrena, cando se funde, dá lugar a unha especie de pequena lagoa, que son moi frecuentes, por exemplo, en Ontario, en donde está todo cheo destes pequenos lagos.
Por certo, tamén, nestas colinas que están entre os lagos, é onde os ricos fan as súas casas, porque así aproveitan para facer os campos de golf e demais. Ben, para min esta é unha das fotos máis bonitas que nunca fixe na miña vida en un medio glaciar. Este é a imaxe que utilizamos para un libro que publicamos con Peter Martini e Hugh French na Sociedade Xeológica de Londres, porque se pode ver como se fora, pois, se ve claramente o que hoxe son lagos, antes eran glaciares, podese ver todos estes canales aquí anastomosados da zona proglacial, se poden ver os taludes de Derrubios, etc. Eu creo que é unha imaxe realmente preciosa. A última zona que visitei, ou a penúltima, a última é Escocia, que estou ali, acabo de chegar e marcho a semana que ven. Foi a Antártida, en donde, digamos que as paisaxes son espectaculares e as posibilidades de traballar tanto procesos glaciares como periglaciares son realmente enormes. Nos Andes de Fueguinos, de Tierra de Fuego, aí tuve unha ocasión de achegarme máis que aos sedimentos de orixe glaciar, aos sedimentos de orixe periglaciar, os procesos periglaciares. Aquí tuvemos un longo proxecto que empeza no ano 2004 e remata no ano 2010. Durante 6 anos podemos monitorear, podemos sacar datos de temperatura, humedade do solo e do aire que nos foron de gran utilidade para poder facer cousas como as que vou enseñar ao final de todo. Aquí xa vemos formas distintas, estes son círculos de pedra que están asociadas ao permafrost, todo isto por aquí, está aquí este sector. Digamos que as paisaxes de Terra de Fuego nos permitiron chegar a reforzar o coñecemento da sedimentoloxía glaciar e periglaciar e tamén ver procesos de todo tipo. Tamén haber cousas como este túnel debaixo do glaciar Alvear, que visitamos a primeira vez, creo que foi no ano 2005, xa non existía no ano 2007. O sea, que a fusión, o quecemento que se está a producir, xa o fixo desaparecer. Ben, hai unha cousa tamén importante que é a que a mí me levou a estes lugares para poder entender moito mellor o que tiñamos en aqueles medios que non son medios activos, que son medios que estiveron afectados por procesos fríos que non están na actualidade. No caso de Terra de Fuego, puden comprobar que este tipo de habas, modeladas sobre todo por tanto na parte externa por fusión da neve como na parte interna por proceso de xeo, o estudio no campo e tamén a apertura de gabias para poder ver aquí como era a estrutura, permitiume entender algo que me costaba entender antes, que eran este tipo de depósitos. Este tipo de depósitos que temos en Galicia, son de Ancares, de Ancares e este do Courel. Sempre se daba unha explicación que non estaba demasiado clara. Isto permitiu-nos sacar unha publicación en donde comparábamos os procesos fríos de Tierra de Fuego co caso de Galicia, ou Derrubios certificados, que están, insisto, sabemos que non están vencellados a procesos así etéreos, sino que fusión da neve, pequenas coladas de barro, xeo del xeo, e iso vai dar lugar a estas capas alternantes que se conocen a veces como derrubios certificados, grelité, etc. Ben, ou me permitiu coñecer, en outro caso, en Fonforrón, que dicía antes, este é unha bella, estaba máis novo aí, este depósito que aparece na praia de Fonforrón, pois é un debrisflo, un fluxo de derrubios que aquí se pode ver nos Andes de Mendoza. Este é a parte central e este sería un enorme depósito que se forma cando a fusión nival é moi intensa, ponse en marcha unha enorme colada en donde se misturan os bloques coa neve, coa agua, fais unha canle central e aparecen estes tipo de depósitos como os que temos aquí en Fonforrón. Entonces, un primeiro xeito de entender e poder saber como se forma cada tipo de depósito é vendo directamente procesos actuais e poder despois comparalos cos sedimentos do pasado. Pero nos últimos tempos temos unha axuda de unha norme fundamental para poder cartografiar, que son os modelos digitais do terreo.
En este caso, este é un modelo de 2 metros de píxel, o sea, 4 metros de píxel, que nos permite ver dunha forma realmente extraordinaria que eu non podía ver. Eu, cando facía a miña tesis no macizo de Manzaneda, ainda non existía o 25.000. Estou falando dos anos 80, había o 50.000, co cual era imposible ver nada. Había que ir ali ao campo, marcar de forma aproximada, coa fotografía do ano 56, e nada máis. Ora, xa se ve aquí como este Piornedo, aí vai o arco morrénico, onde aquí está Piornedo, e este é o outro arco morrénico da parte sur. E aquí está o arco morrénico do val, por exemplo, de Balouta, de Suárbol. O aquí vemos o val de Porcarizas, e isto que temos aquí, despois veremos con máis detalle os dous lugares máis adiante, aquí temos outras morrenas. O sea, que o modelo digital me permite ver moito mellor as cousas. Fixémonos aquí, despois vamos a ver isto con detalle. Isto sería o sistema, o complexo morrénico do Vivei, que antes falaba do val do Vivei. Estos son os sistemas de arcos morrénicos de Cepedelo. Hai que pensar que isto está a 500 metros por riba do fondo do val, o sea que o glaciar a lo menos tería casi 100 metros máis, porque o glaciar para empurrar ten que ter máis altura o xeo, non enrasa coa morrena, sino que se a morrena está aquí, o glaciar está máis arriba, o sea, realmente espectacular. Ou aquí temos as morrenas que hai hacia a zona de Soane, ou aquí, máis de detalle, estas morrenas que temos aquí. O sea, que o modelo digital me permite facer unha cartografía que depois veremos moito máis detallada dos procesos e das formas glaciares. Pero incluso en formas de tipo periglaciar, como son os glaciares rocosos, que son coladas de bloques en donde o xeo é intersticial, está cementando como se fora un turrón, pensamos nas amêndoas, pensemos na mel, todo eso misturado fluye. Incluso nos glaciares rocosos, como este que temos aquí en Porto Ancares, este sería a fotografía a ortofoto, aquí lle metemos un pouquiño de transparencia e aquí se pode ver como incluso formas pequenas se ve moito mellor que sin o modelo digital. Ou aquí podemos ver igual, estas son morrenas de neveiro, esta especie de arquiños, estes arquiños, estes son máis recentes no tempo, falaremos despois deso. Entón, os modelos digitais son dunha gran axuda para poder entender e poder cartografiar. Dito anterior, unha vez que somos quen de saber ver os depósitos das formas de orixe frío, imos analizar aquelas zonas que teño máis cartografiadas. Teño estudiado toda Galicia en xeral, me falta por cartografía realmente o xistral, pero o demais está xa en fase moi avanzada para poder salir do prelo cando teña ganas de tempo de acabar aí un traballo extenso. Bueno, a capelada. A capelada, hai que dicir que todo o que estou aquí a dicir xa está, digamos, admitido a nivel internacional en publicacións vistas por especialistas, non é un conto chino, porque, claro, cando un fala de glaciarismo na costa, eu vin glaciar na costa en Svalbard, vi glaciar na costa en Alaska, vi glaciar... O problema do glaciarismo non é que estea ou non estea na costa. Para que exista un glaciar ten que nevar. Se hai neve e hai unha forma que permita acumular a neve pasa a neve bella pasa a xeo, e o xeo empeza a fluir e se forma un glaciar. Non hai máis historias. Podemos ter a 7.000 metros unha zona se non neva, non hai glaciares. O sea, o fundamental non é a altitude, é, sobre todo, a nivosidade. Bueno, no caso da capelada, que é o glaciar que temos a menor altitude en Galicia, que chegaría, hoxe en día, ao depósito morrénico, chegan ao mar, ao nivel do mar actual, pero hai que pensar que o nivel do mar estaría bastante máis lonxe, porque neste momento, falaremos despois tamén desto, o mar estaría uns 100 ou 150 metros por debaixo do nivel actual. Bueno, as formas son espectaculares, formas morrénicas, arcos morrénicos, aquí se pode ver todo o arco morrénico frontal, unha morrena lateral, outra morrena lateral, aquí se pode ver unha morrena de nevero, aquí habría un nicho de neve, que daría esta forma tan característica pegada a unha parede. Se pode ver tanto a nivel de formas como a nivel de depósitos. Aquí podemos ver un til, o que se chama un depósito de orixe glaciar,
unha vista xeral da Morrena. Aquí temos un til subglaciar, moito máis apretado, compacto. Este estaría na fronte do glaciar, este tamén, e este estaría na parte baixa do glaciar. Por certo, a persona que me acompañaba este día, que é Fran Canosa, organiza unhas excursións maravillosas por esa zona. Invito aos que lle gusten as pateadas e as camiñatas a un día acompañalo, porque ten unhas rutas realmente extraordinarias. Fran é doutor en xeoloxía por a Universidade de Salamanca, pero realmente a súa afición é a facer de guía de xeoloxía e de iso vive. Ben, fíxense aquí, isto é a rocha pulida e estriada que podemos topar sobre serpentinitas. Isto é único, nunca se viu en ningún lugar que se saiba que as serpentinitas den esta forma tan pulida, cando a serpentinita é basta ir a San Andrés de Teixido, onde hai que ir de vivo, se non se quede de morto, lóxicamente, pois ir a San Andrés de Teixido e ver que o que domina son formas ruiniformes. Solamente o paso constante de capa de xeo permite estas estrías que se poden ver aquí, e incluso as marcas de impacto. Isto que temos aquí son marcas de que o xeo debaixo leva cantos e, lóxicamente, vai formando esas marcas que podemos ver aquí. Pódese ver aí ou pódese ver na San Andrés de Teixido. Isto é a Teixidela, isto é San Andrés de Teixido, en donde todo o que é a aldea, o que é o Ballojal de San Andrés de Teixido, o coído que está na parte costeira, pois son morrenas caracterizadas por un sedimento en donde dominan os finos, no medio aparecen grandes bloques, e que tamén se poden topar depósitos como este. Tamén son serpentinita. Estos son bloques glaciares facetados, realmente, como diría meu mestre, o profesor Jean Tricard, de congreso internacional. Non sempre é tan fácil topar exemplos tan claros. Ancares. En Ancares, o glaciarismo tuvo un desenvolvemento moito maior, tanto hacia a parte leonesa, aquí estaría a cresta, as crestas, digamos, de Ancares, tanto hacia a parte leonesa como hacia a parte galega. Aquí podemos ver, por exemplo, o detalle do glaciar de Suárbol, o que está en ocre son os sedimentos de origen glaciar, as crestas están en encarnado. Este sería o glaciar de Piornedo. E o que aparece aquí en verde son campos de bloques de origen periglaciar que veremos despois. Aquí vemos un detalle, e aquí podemos ver, por exemplo, o val glaciar de Ancares na parte dos Ancares leoneses. O desenvolvemento do glaciarismo en Ancares foi moi importante, linguas de hasta 12 km, non chega ao nivel de Trevinca, que tanto opera na parte zamorana como o Vivei, pois acala moito máis, pero que sí que é posible ver, como dicía antes, moitas formas e moitos depósitos. Aquí temos as morrenas, a fotografía do sistema morrénico de Piornedo. Aquí temos un umbral, en donde no val de Piornedo, de repente, o glaciar tópase con rocha máis resistente, non é capaz de erosionala, e o que fai é pulila, un umbral, e ao longo de todo o val aparecen con moita frecuencia exemplos de todo tipo de estrías, como víamos antes. Aquí temos unha das morrenas xa da fase de retroceso, por certo, cabaña dos extremeños, non sei se está David por aí, zona de pastoreo, aproveitando que a morrena ten máis finos, ao haber máis finos hai mellor suelo hai mellor pasto, e é normal, isto tamén se vía moito en Nova Zelanda, que todos os sistemas morrénicos eran zona de pasto. Ben, aquí temos outro exemplo, o glaciar de Balouta, un amplo glaciar de Balouta, o de Burbia, e aquí outro exemplo de libro, glaciar en U de libro, no val de Ancares. Bueno, e o que dicía antes enseñaba no modelo digital, o val de Porcarizas, aí se pode ver este val de Porcarizas, e aquí temos as morrenas de Campo del Agua. Por certo, no mapa xeolóxico aparece como batolito granítico. Error xeolóxico. Isto que temos é pizarra. O que temos en riba é sedimento que ven dos granitos. Litolóxicamente, na zona domina as lousas, pero o sedimento que hai arriba é de origen granito. O sea, eso é un erro que ten un mapa xeolóxico neste sector. Ben, no caso do Cebreiro, hai pequenos glaciares, que algúns pasan o camiño de Santiago por eles, entonces aquí son pequenos glaciares, en este caso casi orientados ao norte, que son pequeniños, e tanto no val de
na Monte de Cebreiro, como en Queixadoiro, como en Louzarela. Aquí podemos ver, no caso de Cebreiro, se pode ver perfectamente o que sería os circos, e aquí, esta cresta que aparece aquí, sería a morrena que podemos ver aquí. Esta morrena potente, que corta, por certo, a estrada que vai desde Pedrafito do Cebreiro hasta Tía Castela. E moi cerquiña aparece outro exemplo, que é o do val glaciar de Queixadoiro, morreniñas, ora está moito mellor, pero non teña foto máis recente, porque isto o roturaron para pastos e se ve moito mellor as morrenas. Pero aquí se pode ver, a nivel de corte, a nivel de afloramento, o depósito de origen glaciar. Na caso do Caurel, tamén a impronta glaciar foi realmente importante. Xa fai tempo que coñecíamos no caso do Val do Seara, pero nun traballo que fixen para dentro do marco da petición de declaración de geoparque do Courel, os novos estudios que levei a cabo durante o ano 2018-2019 permitironme descubrir moitas máis cousas. Este é o Val da Seara, en este caso que aparece aquí en violeta son os campos de bloque, que despois veremos algún. Aquí temos distintos vales glaciares e, bueno, tamén ten o máis longo pode ter 10 km, 100 metros de potencia de xeo, pero que con depósitos moi interesantes. Por exemplo, as morrenas que temos na cabeceira do Val de Ferreirós. Ao outro lado aparece o Val da Seara. Isto se pode ver ben cando atravesamos a Rogueira e imos cara a Lucenza. Aquí temos depósitos de origen glaciar, que sempre son depósitos finos, unha mezcolanza de depósitos finos con bloques no medio, bloques pulidos, erosionados, porque o digo, o glaciar o que fai é arrastrar como se fora un bulldozer. Ou aquí temos o ciclo glaciar dos Castros, ou a Lagoa da Lucenza que está dentro dun complexo morrénico, o peche morrénico que se pode ver aquí, o que nos explica a existencia da lagoa. Outro exemplo, bueno, aquí temos a morrena da Seara, que está mesmo detrás da aldea, son dous sistemas morrénicos, que, por certo, aquí podemos coller bloques para datación cosmogénica, que están neste momento a procesarse en Francia, e podría ser os primeiros resultados, os primeiros datos que tuviéramos de bloques tomados in situ, non datos indirectos, sino directos dunha morrena en Galicia. Ben, aí temos máis depósito de origen glaciar na Seara, un til subglaciar totalmente compacto, bloques facetados, erosionados, bloque estriado. Mentres que os glaciares de Ancares, do Cebreiro, do Courel, son glaciares de val, os glaciares de Manzaneda e os glaciares de Trevinca son glaciares de casquete con derivacións en vales. Unha gran capa de xeo e que fluían en distintas direccións os distintos glaciares. Aquí temos, por exemplo, o glaciar, o que sería a cabeceira a parte culminante da macizo de Manzaneda, isto sería o que é o glaciar do Cenza. Aquí temos unha roca aborregada con bloque errático na parte alta, moi claro. Aquí temos a morrena glaciar frontal do glaciar do Cenza en Manzaneda, que, por certo, son bloques moi redondeados, non porque foron redondeados por o glaciar, sino que, en este caso, estamos nunha zona granítica moi alterada, con moitas capas de bloques, e o glaciar o que fai é baleirar toda a antigua zona alterada, meteorizada, e arrastra todos os cantos, tanto os grandes bloques, hasta a zona de Chaguazós. Bueno, aquí podemos ver o corte é un bloque errático, os depósitos de til na zona, cando se construiu, o Gallá nunca tuvera esta foto, porque esa é unha desfeita, facer en esa zona de espacio natural tan valioso, facer un encoro que non vale para nada, porque o único que fai é destruir unha zona de enorme interés natural. No macizo de Trevinca é, sin duda, o máis alto, e en este caso tamén é o máis extenso, a capa de xeo era moito maior. Temos, pois, bueno, isto hai que pensar que este mapa que este aquí, digamos, resumido, é un acero, en donde podemos ver os glaciares do Vivei, que é este que temos aquí, o glaciar do Vivei, o glaciar do Tera, que é o que chega aquí ao lago de Sanabria, e despois o da Baña Casallo, que estaría por aquí, e os glaciares do sur, que estarían en este sector. Aquí podemos ver o glaciar do Vivei,
o que está cartografiado son todo rocas aborregadas, depósitos de origen glaciar, crestas morrénicas, etcétera, etcétera. Aquí se poden ver as formas, todo o sistema de vales totalmente pulidos, e aquí se pode ver moi ben o contraste entre a zona que está erosionada polo xeo e onde está a morrena. Onde está a morrena hai vegetación, onde está a rocha pulida e erosionada, pois non hai vegetación. Aquí temos o que enseñábamos antes, estamos neste sector que é o sector de Cepedelo, se pode ver este sistema morrénico. Son hasta un montón de arcos, enormes arcos, vistos de detalle serían estes, morrenas realmente espectaculares. Para min, un dos glaciares, dos vales glaciares antigos máis importantes que hai na Península Ibérica, sin dúbida, porque además é moi ilustrativo, porque ten todo tipo de depósito, todo tipo de formas, etcétera, etcétera. Además, en este sector, para entender a forza que ten o xeo, aí temos un bloque. Este é un bloque errático. Isto non está in situ, isto está movido. O sea, claro, é que pensemos que era unha enorme masa de xeo. 20 kilómetros, 500, 600 metros de espesor, moito, máis de 1 kilómetro de ancho, realmente movía todo. Bueno, aquí. E, ademais, en este sector hai outro elemento moi importante para entender a importancia dos procesos glaciares, que é un depósito glaciolacustre e fluvioglaciar. O sea, diante dos glaciares suele haber lagos en donde se depositan barbas, rinmitas, ou se depositan areas. Entón, isto nos permite ver aquí, este é un traballo publicado tamén na Sociedade Xeolóxica de Londres, en donde se poden ver distintas facies sedimentarias, teño que ir depresa, senón ainda nos queda ver bastantes cousas, en donde se poden ver desde proceso de glaciotectónica, o que nos indica que o glaciar é un elemento activo, que avanza, retrocede, avanza, e vai a dar pliegues e repliegues, como aquí, ou vai a formar pequenas falliñas, ou vai a haber dragstone, que son bloques que caen, que van flotando no xeo e de repente caen no lago, ou temos aquí barbas ou rinmitas. Temos unha secuencia realmente espectacular que o convirten nun lugar enormemente singular e, afortunadamente, en este momento está protegido porque a canteira que había aí deixou de funcionar, co cual estas formas están aí, algún día se fai falta se poden limpiar e se pode poner en marcha unha zona de explicación realmente importante. Ben, no caso dos glaciares da Ponte ou de Seoane, que son as que van hacia a Veiga e hacia as aldeas da Veiga, bueno, aquí tamén temos un val, o val, por exemplo, da Ponte, sistema morrénico na parte máis alta, un val en cuna realmente moi grande, por aquí abaixo está a Ponte e aquí arriba estaría Vilanova, e máis ao fondo estaría a Veiga. O sea que todo o exemplo que temos na zona galega de Trevinca nos está marcando a enorme importancia do glaciarismo. E o que está na zona zamorana tamén. Aquí temos os glaciares de Chanos e Adrada, que son os que miran hacia Padornelo. Se un vai pola Nacional 6 ao pasar o Padornelo pode ver as morrenas que están cortadas na zona do túnel. E aquí se pode ver moi ben todos os sistemas morrénicos, os vales glaciares, se poden ver rocas aborregadas, etcétera, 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 ou estes vales, aquí se ven depósitos, e aquí se pode ver un val tamén totalmente pulido polo paso dos xeos. Ben, o xurés, tamén no xurés temos glaciarismo, no xurés, sobre todo, o glaciarismo máis importante vai cara a Portugal, polo río Omen, pero nesta zona de por aquí, na zona de Vilamea, ainda podemos ver, pois, esta é a zona do río Omen, na parte portuguesa, e aquí podemos ver as morreniñas de Vilameá, aquí no modelo digital, aquí coa ortofoto, e isto é na cabeceira da zona que vai a Mina das Sombras, se poden ver bons exemplos de morrenas ou de depósitos fluvioglaciares, como é a carón da aldea de Vilameá. Ben, evidente, pois, a magnitude dos procesos glaciares en Galicia. Cando no ano 1979, no libro homenaxe ao meu primeiro director de tesis, o profesor Soleil Sabarís, da Universidade de Barcelona, o catedrático de Xeoloxía, falaba de novas evidencias, pero naquel momento non era capaz de imaginar a magnitude que tiña o glaciarismo en Galicia.
topara certas cousas, pero me faltaban moito máis por ver. Eso foi no ano 79, xa choveu. Pero aparte do que serían os procesos glaciares, que nos indican eso, que nos dá lugar a formas e a depósitos vencelladas ao que a presencia de volumes de xeo en movimento, temos que ter en conta os procesos de tipo periglaciar. Ben vencellados ao permafrost, como estes campos de bloques, que indican que ten que haber xeo, que ten que haber moito frío, que a neve se filtre polas fracturas da rocha, se congele, rompa, e forma estes campos como os que temos na zona do Penalonga, do Cuíña, na zona de Ancares, ou que temos os glaciares rocosos, tamén, que se poden ver como linguas de bloques que esvaran polas abas, ou morrenas de nevero, como xa enseñei antes, que tamén dominan, que se podían resumir, por unha banda, en depósitos vencellados máis a neve, que serían derrubios estratificados, e depósitos vencellados máis ao permafrost, que serían campos de bloques, glaciares rocosos e demais. Os carballois, este depósito de carballois na zona de Vilalbacú, pois é pequeniño, solamente ten 800 metros de longo por 400 metros de ancho, espectacular, superior en tamaño a Irimia, o Pedregal de Irimia, que nos indican a potencia, a importancia dos procesos fríos. Este sería o depósito de Arcucelos, o primeiro depósito periglaciar que topei, realmente, nos anos finais dos 70, e que está destruído porque se convertiu nunha canteira. Isto está a carón de Berín, a 400 metros de altitude. Iso quere dicir que o frío estaba desde a parte máis alta hasta a costa e hasta as partes máis baixas dos vales. Temos o que son bloques exectados, tamén debido á expulsión por xeo, como nas cumes de Trevinca. E, bueno, poño como exemplo o Pedregal de Irimia, porque despois vou utilizar para un elemento importante. Aquí temos o Pedregal de Irimia, temos o campo de bloque de Irimia, que baixa desde as cumes, da parte superior, que descende, se vai encaixando, hasta formar este río de pedras asociado á presencia de solos xeados ou de permafrost. Ben, quería ter un pouco de tempo para pararme aquí neste aspecto. Temos depósitos glaciares en toda Galicia, temos depósitos periglaciares en toda Galicia. Temos un problema. O problema que temos é que agás algunha datación na zona de cerquiña a mina da Toca, no Courel, un depósito periglaciar, e outra en Arcucelos, que antes enseñaba o corte, que datamos o carbono 14 que está na base dos depósitos, o demais, de algunha datación do OSL de luminescencia que podemos tomar en Pías, na zona de Vivei. A veces hai que inferir os datos a partir de outras zonas. Non datamos de momento apenas depósitos de origen glaciar, agás, xa digo, Pías, e ora estamos pendientes da zona do Courel, e non datamos os depósitos periglaciares, que espero que mediante o sistema de cosmoxénicos se poda datar. Temos moitos datos en depósitos de origen frío na costa, tanto eu non vexo ben, agora non vexo ben, pero todo o que temos aquí, Muxía, en Camaño, en Fedorento, todo o que sería en Olla, en Sanxiao, todos son datacións de carbono 14 obtidas en niveis orgánicos en medio de depósitos fríos. Hai un depósito moi cerquiña daqui, relativamente, hai dous, un que está na Fralla de Fonforrón e outro que está, digamos, en Camaño, un poquinho máis alá. Aí temos uns niveles, temos unha playa emiense, 120.000 anos, e despois temos unha serie de niveles orgánicos, máis sin materia orgánica, orgánicos e demais. Normalmente, na base, nos suele dar en torno a 38.000, que son esos datos que aparecen por aí, a veces 38, por exemplo, vamos para atrás un momentiño, aí podemos ver, onde tiñe aquí, en Camaño, temos aí 30.000, 32.000, 36.000, tiñamos. Cando traballamos aquí, en estas zonas, fai xa bastantes anos, nos acompañou unha colega da Universidade
de Reims, en Francia, Brigitte Banlier-Lanoé, ou de Poitiers, non me lembro ahora, e sempre nos dicía, Augusto, estos datos non me cuadran, estos datos non poden ser porque son demasiado novos. Para min que estes datos, estas datacións, ou este carbón está aí rejuvenecido, por a razón que sea, e dá datos máis recentes, non pode ser. E eu dicía, bueno, pero son os datos que temos, que por certo nos cuadraba de maravilla para facer unha escala e relacionar cos episodios frios Henrys e demais, que veremos agora. Que pasou? Fai uns 10 anos, cun colega noruego, con Neme, que é unha persona que trabalha moito en temas de depósitos de tipo abanico, habano aluvial e demais, como os que temos en Fonforrón, empezamos a traballar os depósitos da costa. Empezamos a traballar os depósitos da costa desde a Guarda hasta a altura da Arnela en Muxía. E collimos en torno a unhas 14 mostras. Das 14 mostras, que hai que pagalas, das 14 mostras, 13 mostras diron máis de 44.000 BP. Tiña razón Brigitte Banlier, porque algunhas eran destas que datamos aquí. Arnela nos daba non sei que, pois non. Camaño nos daba non sei que, pois non. Ou seja, por un lado, nos molesta, nos fastidia, porque tira por terra toda a datación que tiñamos, pero, por outro lado, non exactamente, porque nos está dicindo que os procesos fríos que nos pensábamos que eran de fai, digamos, 38.000, 37.000, son moito máis antigos. Co cual, e volver agora, nos cadra moito mellor dentro do que sería a escala da evolución paleoambiental ou paleoclimática que se manexa nestes instantes. Entón, de todas as adaptacións, digamos, que podemos coller, a única fiable son as de OSL que temos aquí, 27.000, 33.000, 31.000. E temos unha de Sanxiao, me parece que estaba aquí a de Sanxiao, non, é unha que non sei, non a metín aí. Unha de Sanxiao que nos dá 33.000. Que quere dicir? 33.000 que está asociado a un habano aluvial. A de Pías está asociado a unhas areas proglaciares. Nos está dando unha información de gran importancia. Bueno, e un último apunte que me acaban de dar cando estaba aquí fai un rato, antes de vir para aquí. Me chama meu amigo e colega da Universidade de Coimbra, o profesor Pedro Cuña, que traballamos en tema de sedimentoloxía xuntos, tamén co profesor Fábregas en Covairós, e me di, Augusto, teño a datación da terraza de Laias en Ourense, no Ribeiro, na terra da miña nai. Dá 33.000. O sea, que o 33.000 é un momento máis quente, de máis fusión, que provoca toda unha dinámica de materiales que baixan polos vales, tanto na montaña de Trevinca como na costa de Sanxiao, na zona de Olla, como na zona do Ribeiro. Cando vemos as datacións da cova do colega que, non me lembro o nome, de Cantabria, o 33.000 e aqueles anos eran anos importantes, non? Dentro de algún momento importante dentro da evolución paleolítica. Quero dicir que o 33.000 xa é un momento en que o glaciar xa retrocedeu. Os glaciares xa acadaran o máximo avance anteriormente e no 33.000 xa nin os nichos de xeo neve que podía haber na Groba, que podía haber no Barbanza, ni que podía haber en moitos lugares, realmente xa os glaciares, por exemplo, da Capelada, moitos grandes glaciares xa retrocederan ou estaban en fase de retroceso. Entonces, por un lado, bueno, os datos digo que non nos eran demasiado favorables, pero por outra banda sí que nos dan información interesante. Primeiro, que se nós collemos aquí a datacións, se nós nos fillamos aquí, aquela é toda a secuencia de casi 500.000 anos nas dúas estacións de Vostok e a de... non, a de Vostok está aquí. Na Antártida, ou vemos todo o que son estados isotópicos, que é o que observamos?
observamos que os procesos glaciares vanse dar, sobre todo, pasado a fase, lóxicamente, do Emiense, que a temos tamén en Galicia, temos playas emienses a uns 2-3 metros por riba do nivel actual do mar, témola aquí, está na base de Camaño, a plataforma de Camaño e Emiense, empeza a enfriar a temperatura e, digamos que hai que pensar que desde o estado isotópico 4 ao 2 é cando realmente se darían as condicións de maior frío, de maiores condicións frías durante o Pleistoceno recente en Galicia. Unha primeira fase de moita nivosidade en donde todas as montañas galegas estarían cubertas de glaciares e que descenderían hasta os 900 metros ou hasta a beira do mar, bueno, a beira do mar actual, no caso da costa, esa é unha primeira fase. Hai un retroceso claramente evidente con eses datos do 33.000, que a máis se ven tamén en paleosuelos que temos en outros lugares, e depois hai o momento máis frío, que é o momento que temos aquí, digamos, de fai 20.000 anos, en donde as condicións se fan moi frías. Que sucede? O que dicía antes, na primeira fase neva moito, a temperatura é fría, pero non é o dominio do deserto polar, e na segunda fase é moito máis fría. Temos un momento moi frío, temos, por lo menos, hasta ahora non podemos afinar moito máis, porque os datos non o permiten, hasta que teñamos datacións máis precisas das distintas morrenas, pero temos dúas fases moi claras, unha fase máis nivosa e menos fría, e unha fase máis fría, que iría do estado isotópico 4, subiría un pouco no 3 e baixaría no 2, pero todo ese serían os momentos en que se producirían os depósitos de Pías, os depósitos de Sanxiao, os depósitos de todo o que é a costa, todas as serras galegas. Ben, sabendo isto, eu creo que das últimas cousas que estou máis satisfeito é que, en certa medida, é o resultado daquilo que estaba buscando facía anos, comparar pasado-presente, sacar datos de onde non sabía, con Alba Viana Soto, que é unha antigua alumna miña, o momento é becada bolseira FPU na Universidade de Alcalá de Henares, puxemos aí en marcha un proxecto, un proxectiño autofinanciado, o sea, con o noso traballo, que era o seguinte: como eu tiña cartografiado todos os depósitos tanto de, digamos, asociados a frío moderado, que serían aqueles derrubes estratificados que enseñaba antes, e tiña aqueles depósitos asociados a frío intenso, que eran campos de bloques, glaciares rochosos, e como eu sabía, por unha banda, da miña propia experiencia de Terra de Fuego, que además está publicado, co cual se pode citar a fonte, que estaba publicado, non era... Os que publican saben que a veces non é fácil sacar un dato se non está apoiado en outros datos. Pero eu tiña un dato anterior en donde me dicía que os derrubes estratificados e os glaciares poden estar funcionando con temperaturas medias de en torno a máis 2 grados centígrados, que é o que está a temperatura media que nós podemos obter na zona de Terra de Fuego, máis 2 grados centígrados. Pero de traballo de outros colegas, Haberle, Valentine, etc., distintos colegas europeos, sabemos que os glaciares rocosos e os campos de bloques necesitan a presencia de permafrost. Eso require unha temperatura media anual de entre menos 2 e menos 3 grados centígrados. Sabendo eso, e sabendo que tiña todos os puntos en donde había depósitos periglaciares asociados a condicións máis nivosas, menos frías, e depósitos asociados a condicións máis frías, e tendo a santísima suerte de que en Irimia aparecen asociados os dous tipos de depósito, está na parte baixa, hai un nivel asociado á condición menos fría, e cortando ese depósito aparece o Pedregal de Irimia, aquí tedes que dibuixei todos os bloques que hai desde a parede, porque isto é unha cousa. O que está aquí o fixo o becario Augusto, non o fixo ningún bolseiro. Todo o que está desvendo aquí, menos 2 fotos que poño o autor, fixo o que está falando.
Quero deixar claro porque sempre fui un profesor un pouco peculiar. Entón, quero dicir con isto que teño as dúas fases. O depósito asociado á fase menos fría e á fase máis fría. Co cual, que creo? O que lle digo, Alba, xa que temos aquí un punto en donde a 700 metros temos máis 2 e menos 2, veña, vamos a utilizar os puntos que temos aquí para fase máis fría, fase menos fría, imos a facer unha interpolación e a partir de aí podemos facer unha reconstrucción das temperaturas. Podemos facer unha reconstrucción das paleotemperaturas utilizando, en este caso, utilizamos o modelo de 5 metros para que non pesara tanto o proceso. E ora lle dixen, bueno, ora cando teñas tempo pensando en Covairós, a ver se facemos un día no modelo de 2 metros para poder afinar máis as temperaturas da zona da cova. Bueno, fixemos isto e eureka, publicado en Periglaciar Process and Landform, que é a revista máis importante que hai a nivel mundial no campo dos procesos fríos de tipo periglaciar. Son as serras orientais solo, non fixamos para toda Galicia, fixámonos solamente para as serras orientais, que é onde tiñamos máis información. Que podemos ver? Bueno, podemos ver aquí, estas son as temperaturas da fase menos fría, podemos ver que pode chegar hasta menos 6 grados, menos de menos 6 grados de media anual nas zonas máis altas, e, bueno, pois pode haber en torno, xa vemos aquí, por exemplo, o que sei, pois en Monforte e demais, podíamos ter unha temperatura de 5 grados ou de 6 grados. Ollo que ter unha temperatura media anual de 5 grados fai frío, fai frío. Que ningún de eso, bueno, e xa non digamos ter unha temperatura media anual na fase máis fría que é de menos 10 grados centígrados nas cumes máis altas, esos colores violetas que temos en ese sector. Que ten isto de importancia? Bueno, pois, a ter un mapa de paleotemperaturas, se nós fóramos capaces de aquilatar moito máis as datacións, se somos capaces de datar moito mellor as fases das morrenas e demais, podíamos facer a mellor, en vez de 2 mapas para 2 fases, podíamos a mellor facer máis mapas, non? A mellor facemos 2 ou 3 mapas que, estando nun encontro de arqueoloxía, poden ser de utilidade para entender como eran as condicións paleoambientais que había en un momento determinado en Galicia. Que pasa? Que en este momento, o máis que podemos dicir que o mapa da parte dereita está en torno a máis ou menos fai 20.000 anos, máximo frío, e outro estaría a un momento máis ou menos en torno a 50.000, 40.000 anos BP. Non podemos ir máis alá, pero, en calquera caso, sí que podemos ter xa unha primeira visión que non tiñamos de, primeiro, a magnitude dos procesos fríos, segundo, en donde aparecen reflectidos todos estes procesos fríos, e terceiro, en que condicións se poderon formar estes depósitos. E nada máis, sigamos traballando, ventos de 140 por hora, e que haya saúde para seguir traballando. Nada máis, moitas gracias.